Carlos Hernández de Miguel estima que polos campos de concentración franquistas pasaron entre 700.000 e 1.000.000 de prisioneiros. O mesmo autor, diante da pregunta de cantos campos había en España, contesta: «Solo hubo uno y se llamaba España». Para xestionar e organizar mínimamente este inxente caudal humano, ideouse un sistema de clasificación. Aínda que oficialmente os prisioneiros se dividían en 4 grupos, A, B, C e D, os que formaban parte de C e D eran os que tiñan un futuro máis negro. Na práctica, poderíamos falar de 3. Os inimigos irrecuperables que terían que ser fusilados ou condenados a longas penas de cárcere, os que poderían ser reeducados mediante a humillación e os traballos forzados, e os que poderían formar parte do exército franquista ou postos en liberdade condicional. As comisións de clasificación encargadas de facer este traballo estaban integradas por mandos do exército ou da armada. A súa decisión baseábase nos datos que aportaba a unidade militar que entregaba o prisioneiro, na documentación que podía aportar o investigado. Un aval quizais supoñía o pasaporte á liberdade, e nos antecedentes que se requirían da Garda Civil, alcaldes, cregos, etc. A norma que se aplicaba era que un resultaba culpable mentres avais e informes non demostrasen o contrario. Francisco Moreno, no libro Víctimas de la Guerra Civil, fala da Operación Aval na procura de informes favorables do cura, do alcalde, dunha persoa influente de dereitas. Por iso se dicía «avalado sea Dios» en lugar de «alabado sea Dios».